Hoy estamos apoyando a Nelly, una trabajadora que casual dignidad nos enche de orgullo, porque ela está aquí defendendo a igualdade, defendendo os dereitos laborais. Leva sufrindo unha situación de acoso desde o ano 2009. A orixe de todo este problema foi que quiso exercer a conciliación da vida laboral e familiar e os seus dereitos como traballadora, e a partir de aí empezou unha persecución por parte desta empresa que é indecente, pero é ademais inmoral, e a Xunta de Galiza esté mirando para outro lado ante un caso claro de discriminación de xénero, de violencia contra as mulleres, e a nos isto parecenos inaceptable. Nelly é unha muller que está defendendo non só os seus dereitos, sino os dereitos das mulleres que veñen detrás de nós, das nenas de hoxe en día, e por ese motivo nos tiñamos que estar aquí. O vindeiro mércores faremos tamén unha pregunta ao goberno galego, porque creemos que non pode mirar para outro lado cando unha empresa que ten unha concesión pública está vulnerando dereitos, facendo claramente acoso e violencia de xénero contra Nelly. Ela é un exemplo para nós, e o noso exemplo, e o seu exemplo danos forza, e é desde logo a loita e o camiño para seguir adiante.